Primeira fase do subgrupo A da segunda división B e o primeiro derbi da temporada dende logo non defraudou cun partido non, un partidazo o que xogaron o Racing de Ferrol e o Pontevedra, ben xogado por ambos os dous equipos, cun Pontevedra que estivo pletórico, extraordinario, moito se fala desa dupla goleadora Charles Rufo, pero hoxe saíron a palestra outros xogadores que tamén apuntan a ser moi importantes e un deles é o que asiste Álex González na xogada do primeiro gol, un Oyer Calvillo, Mosqui, que hoxe maravillou. Sí, a verdad que as dúas bandas, pero sobre todo este xogador que fixo dúas asistencias e conseguiu o último gol con un control orientado precioso. E refire tamén un pouco que creo que o Pontevedra foi un cachiño superior o Racing de Ferrol en intensidade, non sei, o vin un pouco máis metido no partido, pero a min tamén coincido que son dous equipos que a mí me gustaron moito. O Racing tamén ten moi bo equipo e creo que vai a ser unha segunda vez hermosísima donde, se non me equivoco, sempre vai haber un derbi. Esta é unha xogada moi polémica, marcou Jefferson Quintana, polémica por dúas accións. A primeira vemos claramente como non hai fora de xogo de Joselu, clarísima a posición de Joselu, despois continuou a acción e hai como vedes, como interpretades esa carga de Jefferson Quintana sobre Mario. Carga legal, carga ilegal? Para min é ilegal. Sí, para mí tamén daba a sensación de que desequilibraba aí a Mario. Non sei, foi a sensación que me dou un pouco a ver a repetición. E os mellores minutos do partido pro Pontevedra foron o comezo da segunda metade. Avisou Rufo con ese remate de cabeza, pero desequilibrou o partido primeiro con ese centro de Oyer e o remate dun clásico de Romai. Sempre que ven aquí dinos que a cabeza tena para pensar, pero vaya se remata ben de cabeza Romai. Aí estamos vendo ese remate cruzado, o que non puido facer nada Diego Rivas, máis o Pontevedra na área, no campo do Racing de Ferrol, e que o Pontevedra ten moita pólvora arriba, con Rufo, con Charles, xa o dicíamos, e con Oyer Calvillo, que fixo o 1-3. É un xogador que ven de facer, aínda que non é dianteiro, un xogador que ven de facer 9 goles no Osasuna Promesas a temporada pasada. Recurtou diferenzas o Racing de Ferrol con este outro gol de Jefferson Quintana, central uruguayo. Xa vemos que por arriba vai ben, aínda que non é a súa especialidade marcar goles coa cabeza. 2-3, ese primeiro derbi foi para o Pontevedra.